celebración dun gran legado que é o do fotógrafo José Suárez, sobre o que traballou constantemente, primeiro recuperando, organizando, editando, comisariando. Hai a última edición dun libro fotográfico e da exposición que houve ao redor del que seguramente é o gran compendio e as diferentes miradas sobre a obra inmensa de José Suárez, pero como, por tanto, é escritor sobre fotografía, é organizador e digamos, gran divulgador da fotografía, pero é tamén fotógrafo. Eu creo que seguramente o rasgo a marca da composición nas súas fotos é de buscar esa forma, coa que se expresa, é tamén moi marcado. Unha última mostra que comisariou con Manuel Cendón viuse no CEGAC, que era precisamente o arquivo de Reiniero Fernández, e, por tanto, o que tamén temos sempre que resaltar é que é un dos creadores, junto con Cendón, do que foi a Bienal Fotográfica de Vigo, desde o ano, se non me lembro mal, 2004. Cando empezou a Bienal Fotográfica? Non, foi no 84, rematou no 2004, algo así, non? Cando rematou? Coa chegada de Caballero? Sí. Cada 2 anos. Non, xa, pero empezou no 84 e durou canto? 20 e tal. 20 anos tamén, claro, efectivamente. Bueno, todos son 20 anos, porque hai algo tamén funesto nesta cifra, non? Pero do que foi a fotobienal, a parte de ir a par do que estaba acontecendo naquel momento en puntos de referencia sobre a foto, no que era a Primavera Fotográfica en Barcelona, no que era en París as grandes mostras de fotos, arranca tamén en Vigo no mesmo tempo e coetáneamente en Arles, porque en Arles era un pouco antes e que nos tínhamos visto en Arles naqueles tempos, soportando os mosquitos de Arles. Eu non nos esquecerei nunca, teño auténtica aversión, sobre todo eles que me teñen aversión a min porque liquidanme en moi pouco tempo. E en todo caso, daí quedan tamén toda unha serie do que era a foto bienal fora das mostras, do que era a cultura da foto en toda a cidade e en toda Galicia, que íamos para lá. Bueno, eu estaba en Barcelona e viña até en ocasións a foto bienal, quedan as publicacións, a recuperación de fotógrafos como Ramón Camaño, por exemplo, para lembrar algúns, no que era o Centro de Estudos Fotográficos, que era tamén unha actividade en paralelo e complementaria á foto bienal. E, por tanto, temos unha figura sin as que non se podría explicar a fotografía en moitos das súas vertentes en Galicia. E hoxe vai hablar de unha ollada fotográfica propia, con interrogante, o documentarismo fotográfico en Galicia. Grazas, Xosé Luís, encantadas de que volvas a estar aquí, que obviamente só deixou por razóns de que ás veces un ten que xubilarse, non é? Tamén estou ben. E que teñades unhas sesións, van a ser, estou segura, de grande interés. Sinto de verdade, por moitas razóns, non poder estar aí. Vou a conectarme con Miño se todo funciona, porque ali non me dá tempo a chegar, a pesar dos horarios portugueses que sabes que sempre son un poquinho máis dilatados. Bueno, grazas. Empezamos. Bueno, bons días a todas e todos. Bueno, ante todo, moitas gracias aos organizadores e a Margarita de permitirme volver a que foi a miña casa, digamos, primeiro en Mazarelos, despois aquí, durante uns 20 anos, onde fui un profesor de fotografía, non? E agrádame seguir vendo que a fotografía sigue presente e con forza, organizando a través de todos estes encontros o que pode ser unha asignatura esencial dentro do que é a comunicación audiovisual e fundamentalmente tamén o xornalismo. Bueno, eu vou falar de fotografía como documento. Evidentemente isto está máis orientado ao que pode ser o documentarismo contemporáneo. Vou a tratar fundamentalmente de estudiar
de presentar, máis que estudiar, porque evidentemente nunha hora todo pasa moi rápido, de estudiar 5 proxectos que eu considero que son proxectos documentais que son esenciais dentro do que foi a historia da fotografía en Galicia. A fotografía como documento, desde a súa aparición, cobra sempre a fotografía unha importancia para captar o que son os comportamentos humanos e os seus modos de vivir. A fotografía constitúe en sí un documento. Coincide co nacemento da fotografía o desenvolvemento do que poden ser as ciencias, a antropoloxía, a etnografía, a medicina experimental, a psicoloxía, a socioloxía, que van a ser un punto de partida e unha inflexión o nacemento, digamos, da fotografía. Tamén coincide nesta época, no século XIX, o que é evolución social. Aparece a industria, aparecen os sindicatos, aparecen, polo tanto, as reivindicacións, aparecen as emigracións, o traslado de poblacións dun sitio a outro, tanto internas como externas, e vaise pasar, evidentemente, do que é o artesanado ao que é o mundo industrial. Aparece, evidentemente, ca fotografía, o mundo da prensa e a ilustración, aparece a fotografía como propaganda, aparece a fotografía como manipulación tamén dos acontecementos, e aparecen os primeiros, digamos, testemunhas fotográficas, primeiro a través de grabados e despois da fotografía, do que pode ser a Comuna de París. Contribuye todo isto, evidentemente, á evolución técnica da fotografía, melloranse os obxectivos, hai un aumento de sensibilidade das películas, inventase o celuloide, pasamos do vidro ao celuloide, etc., e todo isto vai facer que a fotografía este dunha forma decidida ao servicio da sociedade. A fotografía vai contribuir ao coñecemento da sociedade. Socialización da imaxe tamén. Culto da sociedade burguesa polo retrato como facía a nobleza antes coa pintura. Apropianse, evidentemente, do que é a imaxe, digamos, das persoas, e pásase pola rapidez e a facilidade de multiplicación que ten a fotografía, pásase a ser adoptado dunha forma decidida por todo o mundo, en concreto pola burguesía. Aínda que hai que ter en conta que aínda que na fotografía sempre se primou a vertente realista da imaxe, hai que ter en conta que unha cámara non copia exactamente a realidade. A fotografía sempre vai a ser unha interpretación. Gombrich decía que o ollo inocente non pode ver nada. O ollo selecciona, rexeita, orgaiza, discrimina, asocia, dosifica, analiza e construi. E José Bergamín, nunha exposición que se fixo na Casa do Brasil de José Suárez, José Bergamín, amigo de José Suárez, escribiu un prólogo e neste prólogo falaba dunha frase que nos fixemos nosa cando fixemos a exposición aquí en Galiza da exposición de José Suárez, que decía cando detrás da cámara hai unhos ollos vivos que pensan. É dicir, a interpretación da realidade é fundamental, a visión subxectiva da fotografía é fundamental a hora de falar da fotografía. O realismo, por tanto, é un marco de referencia e tendemos a considerar unha fotografía máis ou menos realista porque nos proporciona máis ou menos densidade de información. Eu, como decía, vou centrarme, despois desta pequena introducción sobre a fotografía e a súa relación como documento, vou centrar en 5 proxectos da fotografía galega, quedando fora outros moitos, evidentemente, por falta de tempo, como farei alusión ao final da miña intervención. Falarei da fotografía como rexistro, xa dixen antes que nace nun momento en que a fotografía, debido ao turismo, debido a esa
pasión por orientalismo. Esa fotografía de viaxe vaise a desenvolver e vai contribuir a que se faga, digamos, unha recuperación para a memoria dos sitios que se van a perder. Aí vai a ter moito que ver tamén a antropoloxía e a etnografía co desenvolvemento destas ciencias a través, botando man fundamentalmente da fotografía, e tamén aparece como rexistro as fotografías e a información, fundamentalmente no que as guerras se refire. En un segundo lugar, tamén falarei da fotografía de compromiso social, o que se fala fundamentalmente, o que se acuñou como estilo documental. Os temas sociais sempre estiveron presentes dende as súas orixes na fotografía. A aparición de cámaras portátiles, fundamentalmente porque antes eran cámaras, evidentemente, no século XIX, que había que transportar, e iso complicaba moitísimo o realizar, digamos, as fotografías dunha forma moito máis doada. A aparición da cámara portátil vai facer que os fotógrafos afeccionados van facer que a concepción fotográfica se modifique un pouco e empecen as preocupacións sociais. E, por último, falarei tamén desa fotografía. A anterior falaba desa fotografía, digamos, comprometida socialmente, e hai unha fotografía, evidentemente, que ten moita importancia fundamentalmente despois da Segunda Guerra Mundial en Europa e en España, como veremos, unha fotografía non comprometida socialmente, sen sentido crítico, que non pretende cambiar a orde social como podía ser a fotografía comprometida. A fotografía como rexistro, e aquí centrareime fundamentalmente no traballo de Ruth Matilde Anderson, que é un traballo que eu considero que, aunque non é o pioneiro, digamos, dentro do que pode ser a historia de Galicia, sí é importante por o contexto en que se fai, e é un proxecto que, desde o punto de vista da linguaxe estética, ten unha consistencia que non teñen outros proxectos. Esta relación, digamos, de a fotografía co rexistro nace, evidentemente, se desenvolve co positivismo. Como sabedes, é un método basado no método experimental que se caracteriza por rexeitar as creencias universais. A única clase de coñecemento é a que se aplica ao método científico. A antropoloxía e a etnografía necesita un modo de representación ao máis exacto posible e necesita precisión, polo tanto, e exactitude. A fotografía vaise presentar como un utensilio importante para a visión científica do coñecemento do mundo, utensilio de investigación e un medio de comunicación e de vulgarización científica. Vaise deixar a parte, evidentemente, por estas ciencias o que era antes os debuxos, as esculturas, que orixinaban unha certa imperfección, evidentemente, porque había moitos trazos de realidade que non aparecían reflectidos, ou tamén os relatos literarios de escritores que carecen sempre desta exactitude científica. Por lo tanto, observar o home a partir da fotografía, estudiar o home en todos os seus aspectos, en todos os seus espazos, vai a vir dado pola conquista, digamos, colonial e contemporánea, é o que vai facilitar esta aproximación a esta clase de fotografía como rexistro dentro do punto de vista etnográfico e dentro do punto de vista antropolóxico. O que pretendía a antropoloxía era simplemente facer unha catalogación enciclopédica da raza humana. E dentro desta premisa aparece o traballo de Ruth Matilde Anderson, que é un traballo, digamos, que realiza, as fotografías as realiza en 2 viaxes, 1924 e 1925, e o traballo o presenta nun libro, e optei por presentalo aquí no libro tal como se publicou, en 1939. Como digo, non é o primeiro traballo, digamos, etnográfico e antropolóxico que se fai en Galicia, pero, digamos, o que si ten máis consistencia estética. Como sabedes, é un traballo encargado por a Hispanic Society of America para
percorrer Galicia e aproximarse, digamos, o que pode ser a vida e o que pode ser os costumes e o que pode ser, digamos, o entorno que rodea os galegos aquí en Galicia. Como digo, está presentado como un diario. Nese diario, evidentemente, non só falan de o que poden ser os monumentos, a paisaxe, etc., sino que tamén fala pois do ben que se come, do ben que se vive aquí en Galicia desde o punto de vista, digamos, fundamentalmente da alimentación. Este primeiro traballo remata en 1924 en Muxía e en Vimianzo, e en 1925 ven de novo acompañada con outra fotógrafa para axudarlle a rematar o traballo. O libro publícase en 1939 e é presentado, como digo, como un diario. O libro aparece, evidentemente, como unha aproximación ao territorio, os monumentos, a paisaxe, a cultura, a arquitectura, o entorno que rodea o home. Aquí estades vendo as páxinas do libro. Evidentemente, o entorno que rodea o home, interiores das casas, a contextualización das persoas dentro do seu entorno e as xentes. En realidad, os fotógrafos toman o relevo, como dixen antes, dos pintores e lle collen prestado as poses, a iluminación, os encadres, para pôr en valor tamén a vestimenta para alcanzar un maior parecido posible que a realidade. Ruth Matilda Anderson vai a fotografar en exteriores e en interiores. En interiores van ser todos contextualizados, digamos, con escenas que poden parecernos un tanto costumistas, pero ese ánimo, digamos, de estudio das persoas vese nas poses porque se retratan por diante, por detrás, lateralmente, aproximándose e incluso contextualizándolos e vestindos moitas veces con roupas, digamos, que podían ser roupas, digamos, dos domingos, e que se sitúan justamente con ese ánimo de poder estudiar os personaxes e acercarse a esos personaxes e facer un estudio, digamos, antropolóxico e etnográfico. Fainos posar a maioría das veces, é algo que ven da fotografía, digamos, de retrato. A iluminación e os encadres, como decía, pois moitas veces son naturales, pero moitas veces, como vedes en algunhas fotos, aparecen con uns panos de fondo detrás brancos ou negros, etc. E vai a copiar, evidentemente, os diferentes tipos que existen dentro da sociedade e son as poses que se podían adoptar tranquilamente dentro de un estudio fotográfico. Unha das cousas importantes tamén que experimenta Ruth Matilda Anderson son os autocromos a través de vistas estereoscópicas que aparecen, digamos, eran os únicos negativos, os autocromos que non podía revelar aquí, xunto co seu pai e despois ca fotógrafa, nos hotéis onde se aloxaban, pois artellaban a forma de facer unha especie de laboratorio para poder revelar todas as copias en blanco e negro que en esta época, como digo, pois podían ser moitas en vidro, en concreto estas imaxes, outras en acetato, evidentemente, pero estas son, digamos, moi especiales e non se podían revelar aquí porque o revelado, digamos, a cor é un revelado moito máis complicado. Pero o que sí é interesante e que é algo que está bastante en boga nesta época son estas vistas estereoscópicas para dar esa sensación moito máis de realidade e de relevo o que podían ser as imaxes.
Aparecen tamén, para contextualizar, as persoas, os obxetos que rodean o home, os traballos, os oficios, os traxes, os detalles da roupa, as xollas, os obxetos, os zocos, etc., etc., que nos van a describir, aínda que non haxa unha presencia do home, evidentemente, a mau do home a través destes oficios e estes obxetos que nos presenta Ruth Matilde Anderson. Cada accesorio funciona como un indicio do estatus social ao que pertencen ou traballo que realizan, aínda que con actitudes un pouco forzadas, xa que o mundo do traballo rara vez se facían de forma directas. Búscase moito máis o que pode ser a exactitude e non o aspecto artístico. Aínda que, evidentemente, unha das cousas que eu dixen é que escollín este traballo por a calidade artística que ten e a linguaxe estética que utiliza, que é dunha fermosura increíble. Aínda que a través de todas elas vemos esas poses, vemos a mau do fotógrafo como justamente coloca eses personaxes para mostrar a través dun individuo o que pode ser o carácter xeral dese grupo humano. A tarefa fundamental da fotografía antropolóxica de Ruth Matilde Anderson é a de estudiar os diferentes tipos humanos, e no caso de Ruth Matilde Anderson, estudiar as diferentes peculiaridades de Galicia. Como digo, aquí vedes, evidentemente, pois esa calidade e esa fotografía preparada que atoparemos tamén en moitos fotógrafos, digamos, posteriores desa época. Como decía antes, non é o primeiro proxecto, xa que se fai en 1939, e un dos primeiros é o de Francisco Zagala, do que poño dúas imaxes simplemente, que por encargo tamén da Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra e moitas veces por iniciativa propia tamén, porque nesta época iba moi relacionado o que podía ser a fotografía de encargo, a fotografía de estudio e a fotografía, digamos, con fins, digamos, crematísticos, é dicir, de poder vender o que facían para poder vivir. Moitas veces ían acompañados, aínda con esas bellas, digamos, tradicións de dibuixar, iban acompañados por especialistas da Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra para poder dibuixar. Pero a finalidade tamén era unha divulgación social. Il publica Zagala en 1887, moito antes que de Ruth Matilde Anderson, e non descarto, evidentemente, que Ruth Matilde Anderson coñecera estes traballos, porque a relación que ten Ruth Matilde Anderson co mundo fotográfico aquí en Galicia é tamén importante, en concreto na Costa da Morte, cando está fotografando por a Costa da Morte, descubre a Ramón Camaño e hai unha foto moi fermosa de Ramón Camaño feita por Ruth Matilde Anderson, e polo tanto non descarto que estas imaxes as coñecera, pero son imaxes que se poden asemellar moitísimo ao que Ruth Matilde Anderson facía nesa época, e que son imaxes justamente que eran para a Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, pero tamén para poder vender. Algo que no século XIX xa Eugène Atget en Francia facía eses traballos de artistas para vender as cousas a pintores e a diferentes artistas que puderan utilizar esas fotografías para os seus traballos artísticos. E nesta época, como digo, tamén en 1904 aparece o portfolio de Galicia de Ferrer. Ferrer non era un fotógrafo, era un comerciante con imprenta, e que vai a publicar en fascículos tamén unha serie de fotografías impresas que tiñan unha relación co que podía ser os monumentos, a cultura, a paisaxe e, evidentemente, os homes, como facía tamén Ruth Matilde Anderson nesta época. Hai un traballo tamén dentro desta fotografía como rexistro que son as estampas de Galicia de Casado,
1936, xusto antes da Guerra Civil. Por lo tanto, tamén antes de publicarse o traballo de Ruth Matilde Anderson, e posiblemente Ruth Matilde Anderson tamén pois coñecía este traballo, posto que son moi semellantes, aínda que a calidade estética, digamos, e a linguaxe estética que utiliza Ruth Matilde Anderson é moito máis, digamos, precisa e moito máis, digamos, interesante que estas fotografías. Casado crea unha sociedade en 1936 para realizar este proxecto. Il pretendía facer varios álbumes, fixo só o primeiro álbum de 1000 exemplares, e a peculiaridade deste traballo é que se compuña de 405 cromos que se podían intercambiar nos comercios cos bonos da compra. Un compraba pois aceite, sucre, etcétera, e a cambio tiña uns vales e uns cromos que despois pegaba neste álbum. O éxito foi grandísimo e en 3 meses esgotáronse todos os álbums e todos os cromos. O álbum tiña un proxecto máis amplo, evidentemente, pero que a Guerra Civil é un proxecto que se paraliza e que está aí. Curiosamente, na introdución, Casado introduce unha serie de, unha introducción en castelán, introduce unha serie de termos que van a definir esta clase de fotografía. Fala de visión costumista, algo que moitos hoxe en día falaban de, é unha fotografía documental evidentemente, pero con unhos tintes consumistas. Fálase dunha volta nostálxica, romántica a Galicia, e a finalidade era atraer a millares de turistas. A única palabra que aparece en galego é a final de todo, que dice terra a nosa. A finalidade desta fotografía é unha finalidade, polo tanto, de dar a coñecer, é unha aproximación, digamos, tamén antropolóxica, etnográfica, ao que pode ser Galicia naquela época. Está dividido este álbum en as 4 provincias, evidentemente, Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra, e son fotografías moitas veces con tintes costumistas, evidentemente, a maioría das veces, pero con tintes pictorialistas, como podedes ver aí nestas imaxes onde aparecen as nubes difuminadas. Isto era debido aos tempos longos de exposición, pero ese afán tamén de aparentarse o que podía ser a fotografía artística daquela época, que estaba moi vinculada co que podía ser o pictorialismo. Era un mundo rural moi idealizado, donde aparecen evidentemente esas imaxes que vimos, que se viron en Zagala, que se viron despois en Ferrer, porque Ferrer encárgalle, como decía, a todos os fotógrafos galegos percorrer Galicia, encárgalle as fotos, un deles é Luis Casado. Ese mundo idealizado rural, esa lareira, ese facendo a manteiga, lavando no río, etcétera, eses tópicos de aparecer como paisaxe galega sempre o que podía ser o hórreo, ou as feiras, as mallas, etcétera, todo eso aparece aquí. Moi raras veces aparece, ou casi nunca, na fotografía de Estampas de Galicia, aínda que Casado si ten unha pequena aproximación ao que pode ser o mundo industrial, pero nunca hai unha crítica social. Incluso a presentación que se fai de certas imaxes icónicas como a Naiciña é unha fotografía, digamos, que se emparenta moito máis co que podía ser a fotografía de estudio, a fotografía artística, que con unha propia, digamos, fotografía de representación ou con algunha crítica social que podía haber dentro do mundo do labrego. Non, era un mundo rural, digamos, idealizado. De feito, a Casado considerábase fundamentalmente como o adalid do que podía ser a fotografía artística, digamos, en Galicia. Bueno, un segundo proxecto, falamos aquí deste proxecto de documento, de rexistro,
Unha segunda aproximación ao que pode ser o estilo documental. A fotografía como documento comprometido socialmente. E aquí vamos a contextualizar un pouco a fotografía, que é o que está pasando nestes momentos na fotografía en América e o que está pasando a fotografía en Europa, para poder abordar tanto este aspecto da fotografía do compromiso social como a fotografía non comprometida socialmente, como veremos despois. En América hai que pensar que nos anos 20 aparece unha fotografía comprometida a través de unha asociación e dun grupo en 1925 que se chama Fotoleague, que vai a derivar pouco a pouco no que pode ser a Farm Security Administration, donde xa aparecen claramente uns aspectos sociais, económicos e políticos que van a determinar esta clase de fotografía, e que vai a derivar no que pode ser o panorama, digamos, o panorama de todo o que é a fotografía humanista e ese humanismo social representado fundamentalmente por Eugene Smith ou por Paul Strand, donde a dignidade e a nobleza da xente humilde aparece moi reflectida e aparecen os conflictos, digamos, como poden ser pois os conflictos en Eugene Smith de Minamata, ou como pode ser esa crítica velada o relato que fai, a serie que fai en España, en Extremadura, sobre un pobo español, donde aparece pois unha crítica velada ao que todo podía ser o franquismo. Ao mesmo tempo aparece evidentemente dentro desta fotografía humanista unha gran exposición que vai a ter a súa importancia a nivel de toda a configuración da fotografía en toda esta época, que é a exposición de Edward Stage en 1955 de Family of Man, que fai un balance fundamentalmente da fotografía humanística, non co ánimo de criticar ou de facer unha crítica social, sino que evidentemente é un percorrido co nacemento da ONU un tanto optimista do que foi criticado Edward Stage bastante. Nesta mesma época, en 1954, aparecen dous autores fundamentales como poden ser William Klein, que vai a revolucionar completamente o que pode ser o mundo, digamos, desde o punto de vista formal, da estética formal, da toma de imaxe da fotografía, fuxindo un pouco do clasicismo, digamos, que imperaba en toda esta fotografía humanista, e Robert Frank, a través dos americanos, en 1955, donde vai a atacarse fundamentalmente o concepto da fotografía, o concepto do relato, e vaise a atacar fundamentalmente o que pode ser o fondo da fotografía. En Europa é completamente diferente. Vimos de unhas vanguardas fotográficas da nova subjetividade e da nova visión, pasando pola fotografía subjetiva, herdeira do que pode ser a nova visión, esa experimentación constante que existía nesta época, e vamos a ir cara un realismo, digamos, poético en Francia, donde despois dese pesimismo da Segunda Guerra Mundial aparece toda unha serie de poboación que o único que importa, digamos, é as emocións e aproximarse a un mundo sin que haxe esa crítica social, e dentro deste realismo poético é onde se van a enmarcar tamén a fotografía das agrupacións fotográficas e a fotografía de Raniero Fernández, da que falaremos despois. Dentro desta contextualización, José Suárez eu aproximaría moito máis do que pode ser esa fotografía, digamos, de estilo documental, ese documento social, estilo documental que empeza a ser usado pola crítica diante do éxito que tiñan as películas de Robert Flaherty nos anos 20 e que estaban basadas na realidade máis que na ficción. Estes traballos tiñan como finalidade dar a coñecer puntos de vista dunha realidade descoñecida e en determinados casos servía para chamar a atención sobre certos aspectos desa realidade na que existía unha injusticia e na que existía os problemas
sociais. A serie Mariñeiros ten unha vinculación directa co estilo documental e pódese facer extensiva a ese proxecto que lle encargara a compañía Cifesa para realizar unha serie de documentais sobre certos traballos en vías de desaparición na sociedade galega. Os traballos dos Oleiros, en Niño d'Águia, os traballos da Malla, en Paicordeiro, cerca de Allariz, ou o traballo das Romerías. O único traballo que se coñece, o sea, que pudo realizar el, é o traballo de Mariñeiros, que tamén levou ao cine e que tamén levou a unha serie fotográfica. De feito, antes falaba de Robert Flaherty, pero cando se estrena en 1938 a película, o documental en América, do que falarei despois un pouco, a crítica comparou no que a fotografía se refire, evidentemente, co Home de Arán, de Robert Flaherty. José Suárez introduce a idea de proxecto con unha carga ideolóxica, evidentemente. Aparece a idea de series fotográficas, a linguaxe estética influenciada, evidentemente, pero con unha linguaxe estética influenciada por as vanguardas fotográficas. Esa vinculación, digamos, co que podía ser, como decía antes, con esa carga ideolóxica, hai fotos, eu aproximo moitísimo sempre a José Suárez de Paul Strand, porque, así como il fixo José Suárez o de Mariñeiros, Paul Strand partiu a búsqueda dun pobo ideal donde poder retratar os homes, pero tamén sempre cunha carga ideolóxica importante. Incluso, a nivel formal, ten moito que ver a fotografía de Paul Strand que a fotografía de José Suárez. Son series pechadas que podemos empezar a ver nestas primeras series de 1932, que cando lle encarga Cifesa facer os documentais, il parte a búsqueda, evidentemente, a través de escenarios e todo eso, parte a búsqueda destes escenarios, das series etnográficas. Aquí, evidentemente, non podemos ver todo, pero están a das romerías, digamos, de San Vitoiro, as mallas, os oleiros de Niño d'Águia, e xa nesta serie se ve o que é a idea de proxecto. Os proxectos que están, digamos, vinculados a unha idea fotográfica, neste caso a Beiramar, pero tanto nun como outro vemos influencias aquí importantes no que podía ser a nova objetividade e a nova visión no que a tomas de fotos se refire, non? José Suárez nesta época está en Salamanca, entra en contacto co que é a Revista do Occidente, e a través da Revista do Occidente chega todos os movimentos, digamos, vanguardistas que existen en Europa. En concreto, hai un artigo importantísimo de Roth sobre a nova objetividade. Entonces creemos que, evidentemente, José Suárez é un dos poucos fotógrafos a nivel de todo o Estado que utiliza todas estas diagonalizacións, estes picados, estes contrapicados, estas seriacións que aparecen na nova objetividade, este pararse nos obxectos, ese darlle importancia ao que pode ser un certo mundo abstracto e os obxectos en concreto para poder definir o que pode ser a fotografía. Son, como digo, series que están vinculadas ao que pode ser un proxecto. Neste caso, evidentemente, como en outros casos máis adiantes, a serie de Mariñeiros que ten en fotografía e que é a única que se coñece, porque a película Mariñeiros está desaparecida, falarei despois un pouco dela, e non conseguimos atopala. Si temos críticas de onde se estrenou, etcétera, pero estes proxectos responden sempre a unha idea, en un principio, de aí que cobre tanta importancia o que pode ser o mundo, digamos, da narración
e do mundo temporal no que se mete esta fotografía, non a intemporalidade que vamos ver despois no realismo poético, sino que aquí o tempo no que se realiza a imaxe, no que se realiza a xente, é moi importante. Introdúcese, polo tanto, a idea temporal, a idea de duración no tempo e, polo tanto, a idea de contexto. Hai unha narración que equivale ao que pode ser unha narración, digamos, literaria, neste caso, en concreto, é unha narración a través de un guión cinematográfico. Hai unha construcción que leva consigo, pois, evidentemente, o desenvolvemento desa idea a través dunha serie. Hai un reagrupamento do que poden ser as imaxes e despois, por exemplo, hai digamos, a edición deste proxecto que se pode ser nun libro ou, no caso de José Suárez, Mariñeiros levado ao cine. En todas estas imaxes hai, evidentemente, no que a imaxe se refire, unha sinxeleza e unha claridade na lectura para darlle importancia ao que pode ser a propia narración. Nos anos 20, evidentemente, hai unha oposición aos pictorialistas e vaise ir cara non unha imaxe moi sofisticada e a borrar todo o que podía ser a realidade para darlle uns tintes, digamos, pictorialistas que se pareceran á pintura, sino que se vai a ir a unha, no caso de José Suárez, a unha sinxeleza e unha claridade na lectura que potencia o que pode ser o documento que pode ser, digamos, ese imaxe. Fúxese dese costumismo e vaise moi directamente o que pode ser. Son imaxes moi sinxelas, imaxes que se centran no que queren decir, evidentemente. O individuo que vai a fotografar José Suárez convírtense radicalmente no que poden ser arquetipos, incluso moitas veces apoiados con un título na foto, en concreto este que tendes aquí na proa do barco chamase Gavián Celta, pero as imaxes estas que vedes aquí, bueno, pois a través do uso que se lle diu incluso na actualidade, o de Javiota, ou esa muller esperando o seu marido, digamos, mariñeiro, creemos que estas todas imaxes responden ao que podía ser esa película Mariñeiro, porque despois tamén atopamos nos papéis de José Suárez unha serie de guións que desenvolven o mundo do mar e que teñen moito que ver con estas imaxes que aparecen na serie de Mariñeiros e que lle daba tanta importancia e que, ademais, vanse convertir, digamos, no que pode ser toda unha simboloxía dentro do mundo mariñeiro e galego. A aproximación que fai José Suárez ao home, como podedes estar vendo, non é unha aproximación, digamos, frontal, como podía facer August Sander. Por eso se enmarca August Sander dentro da nova obxectividade de catalogar o home como se fora un obxecto casi, sino que se vai a facer a través dunha aproximación do que pode ser esas persoas. Aproximación que en José Suárez se fai con unha técnica, digamos, cinematográfica, posto que ningún dos personaxes, en todos os retratos que realiza José Suárez, en todos os traballos que realiza, ningún dos personaxes vai estar mirando directamente á cámara. Todas as miradas son justamente laterais, para dar unha certa, digamos, facer como se fora unha fotografía improvisada e que responde moito máis ao que é o mundo do cine que é o mundo da imaxe fixa. Pero é moi importante esas imaxes. De feito, nun traballo que fixemos aquí, cando era profesor aquí os alumnos,
Unha dos traballos que mandei facer, sabemos moitísimas cousas desta película que se rodou de mariñeiros en terras do Morrazo e de Rianxo, como se actuaba, como os mandaba, como tiña estes personaxes, posto que moitos destes personaxes, algúns que eran moi cativos, en concreto ese de Javiota, os eran maiores, pero nos contaban esa experiencia. Utilizábanse filtros tamén moitísimo para poder resaltar, en cine aparecía esta imaxe do filtro fotográfico para poder darlle moito máis dramatismo a esas imaxes, resaltando as nubes e os ceos, etc., etc. Aparecen tamén propios das vanguardas fotográficas, os picados, os contrapicados, para darlle moita máis sensación ao que pode ser a esa épica fotográfica. As imaxes fraccionadas é moi importante para a descripción, evidentemente. Cada unha destas imaxes estános falando, evidentemente, do que pode ser o home, como viven, de que traballan, etc., etc. E os obxectos nos falan constantemente do que pode ser a vida dos mariñeiros. Detalles que, como digo, se utilizan para a descripción. Incluso hai uns certos encadres que el realiza para reforzar moitísimo as imaxes. Unha das chaves da fotografía documental é falar das persoas en que estén presentes, como digo. En concreto, unha das frases importantes del é: as miñas fotos sempre ten que estar o home, ou polo menos a súa pegada. É algo que il contestou a unha entrevista na rexión cando lle preguntaron se podía fotografiar, ir á Lúa e fotografiar a Lúa, e il decía que non, porque ali evidentemente o home non estaba presente. O home, polo tanto, está inmerso na historia, e está inmerso na historia moitas veces a través destes obxectos que aparecen. Xa non interesa mostrar o lado fermoso dos obxectos, como facían tamén os pictorialistas ou incluso a nova objetividade, as máquinas, a súa magnificación, senón que se tiña que mostrar a súa parte funcional, a súa utilidade dentro da sociedade galega. En 1960, de volta a Galicia, realiza tamén unha aproximación ao que pode ser o mundo do mar, pero xa non como un proxecto, nin como unha serie fotográfica, nin como unha narración, senón que percorrendo esos lugares que il percorrerá antes e facendo fotos. Algúnas delas sí que poden estar na dinámica do que il fixera en 1936. Bueno, paralelamente a esta fotografía, digamos, de crítica social, de documentalismo social, de identificación cas persoas que sufren as injusticias, hai un traballo moi interesante dun fotógrafo do que fixemos nos no Centro de Estudios Fotográficos, unha exposición nos anos 2000, no ano 2000, creo, que é José María Masó. Nos aproximámonos a este archivo fundamentalmente por o mundo da conserva en Vigo, por o mundo digamos, do traballo, etc., etc., e descubrimos, evidentemente, un mundo que atopamos na mesma época nun fotógrafo francés que foi descoberto, evidentemente, a través dunha exposición no MoMA, que é Jacques-Henri Lartigue, que é fotografiar a burguesía. É dos poucos traballos que existen en Galicia de documentalismo que se aproximan á burguesía. Eran dous irmãos, José María Masó, que facía fundamentalmente foto, e todas as fotos que vemos aquí son de José María Masó, pero todas estas fotos levaban consigo unha posta en escena un pouco como José Suárez de fotografar, de filmar en cine, e ten unha serie de cortos, de pequenos cortos en 16 milímetros de todas estas peripecias que les facían xustamente na praia de Bueu.
é nos anos 20, evidentemente, e vamos a ver fundamentalmente, pois, un mundo feliz nunha época chea de convulsións e cambios sociais. Non hai que esquecer que vísperas da Guerra Civil, evidentemente, estes son finais dos anos 20, evidentemente da Segunda Guerra Mundial, e contrasta profundamente con este traballo que fai Massó, donde, evidentemente, como digo, a importancia que ten son todas estas performances que fan na playa e que despois filman tamén, pero esa aproximación que se fai con unha certa, digamos, calidade estética, a burguesía é dos poucos traballos que existen dentro disto. Era un gran coñecedor, evidentemente, por as viaxes que facía todo eso do que se estaba a facer fundamentalmente en toda Europa a nivel fotográfico, posto que na súa casa pois había revistas da época, e veredes aquí tamén a influencia que pode haber dentro deste traballo, desa modernidade que representaba nesta época a nova objetividade ou a nova visión. O culto, digamos, ao corpo, eses picados tamén, eses contrapicados, esas postas en escena con elementos que van a desaparecer, etcétera, etcétera. En definitiva, é un traballo que contrasta co traballo que fixera Jacob Riis a finales do século XIX, que como vive a outra mitade, que era unha aproximación a todos os suburbios de Nova York e como vivía e a miseria que existía naquela época. Aquí, evidentemente, está desvendo unha serie de elementos que reflicten e que é un documento, evidentemente, que nos aproxima a esa fotografía burguesa que existía nesa época. Clarísimamente, hai fotos aquí que nos recordan a Kertész, a Moholy-Nagy, todos esos picados, esos contrapicados, Albert Renzbach, as chimeneas da nova objetividade, etcétera, etcétera, os picados, os contrapicados e incluso a aproximación que podía facer a certos aparellos que tiñan unha relación ca pesca dende o punto de vista da catalogación e dende o punto de vista, digamos, que o facía a nova objetividade en Alemania nesa época. Como digo, son moi comparables cas fotografías de Jacques-Henri Lartigue, que está na mesma época, que son fotografías feitas para o que poden ser un álbum fotográfico, e que tamén van na mesma línea de presentar o lecer e presentar o que pode ser a vida burguesa. Bueno, dentro do que desta fotografía do documentalismo non comprometido aparece. Non vou entrar no que pode ser a fotografía das agrupacións, porque eso levaría moitísimo máis tempo, pero sí o que pode ser a fotografía de Raniero Fernández. En todo Occidente, a década que segue a Segunda Guerra Mundial vai estar marcada por unha volta ao humanismo clásico para ir ao encontro dos valores tradicionais da sociedade. Diante do pesimismo que podía orixinar o que podía ser a Segunda Guerra Mundial, incluso a Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, e despois en España, como dixen, a Guerra Civil española, vaise ir maiormente cara aos aspectos vividos e as emocións das persoas. Aquí aparece, como decía antes, o realismo poético que se fraguara uns anos antes no que podía ser o Grupo dos 15 en Francia. É unha fotografía que non vai a querer ver o mundo actual cos seus problemas, representado fundamentalmente en Francia por Robert Doisneau, os individuos dentro das súas clases sociais, como os presentara Auguste Sander, xa non lle interesan, o conflito que pode existir debido á posición social que ocupan tampouco lle interesa, hai unha necesidade fundamental de documentación social sen crítica, é a persona a que buscan non o medio do seu traballo, dos costumes, das festas,
da súa cotidianidade, onde non existía o máis mínimo conflito, rodeado dos seus obxetos que eran os que mellor reflectían o seu universo interior. Vai ser unha fotografía, digamos, anodina, anecdótica moitísimas veces, donde prima tamén o que pode ser o equilibrio formal da imaxe e o momento, digamos, decisivo de Cartier-Bresson. Estas son as imaxes, os parámetros nos que se vai a mover a fotografía de Raniero Fernández, que no que me vou parar un pouco, como dixen, que non é exactamente un fotógrafo que se poda... Sí se vincula ás agrupacións fotográficas, posto que ele era presidente da agrupación fotográfica de Vigo, senón que é un fotógrafo que, aparte de presentar algunhas fotos a concursos, como era a finalidade das agrupacións fotográficas, vai a facer outra clase de fotografía importante. As agrupacións fotográficas, digamos, o importante era presentar a premios as fotografías. Das poucas que presentou Raniero a concurso son estas fotografías, onde aparecen os nocturnos, onde aparecen as fotos, digamos, bucólicas, onde aparecen fotos moito máis costumistas, etc. O importante era o tema, o importante era a composición, o importante era o positivado, esa digamos, precisión artística que había no positivado, os reencadres que podía haber no laboratorio, etc. Toda esa posta en escena, Raniero vai fuxir un pouco dela, aínda que, evidentemente, aparece nunha serie de imaxes, como decía. Il dedícase á fotografía como detonante no cuarto concurso regional da Asociación Fotográfica Galega, que funda ele en 1946 e en 1953 presenta un concurso, e é a partir de aquí cando se vai a dedicar o que pode ser a fotografía dunha forma decidida durante uns 10, 15 anos. É unha visión optimista, como digo, positiva, unha visión optimista, unha visión positiva do mundo, da sociedade. A forma de traballar vai percorrer os espacios, sobre todo, que están preto, fundamentalmente centrado na cidade de Vigo, e vai a percorrer esos espacios como se fora, digamos, un couto de caza. Ir salía a cazar a ver o que cazaba en eses coutos de caza que eran a cidade de Vigo, e que é o Porto de Vigo, e que outra serie de sitios que il percorre asiduamente casi todos os días. Il realiza, todas as súas fotos van a ter algo que ver que a vida. Son fotos, como veredes, en moitas delas que aparece, son fotos illadas, son fotos que aparece, digamos, un título moitísimas veces, que teñen non exentos de certa ironía e que poden darlle unha certa, digamos, superficialidade ao que pode ser as imaxes. Non son imaxes que están realizadas dentro de un contexto, de un proxecto, aínda que hai 2 ou 3 proxectos que il intenta levar a cabo ao longo de moitos anos, como pode ser o traballo dos curros ou o traballo das baleeiras que existen en Bueu, da fábrica de Masó, ou todo o traballo que realiza das feiras, fundamentalmente da feira de Santa Comba e da feira de Porriño, donde aparecen evidentemente fotos illadas en diferentes anos, pero que ele reagrupa e que se podían considerar como unha serie. Non todas as fotos de Raniero evidentemente son fotos, digamos, apacibles, sino que en algunhas sí que se ve esa carga, digamos, ese peso que pode ter a sociedade sobre algunhas persoas, como en este caso, e con esta fotografía que ele consideraba
A dura vida, chamase, e que consideraba que é a mellor fotografía que realizou, onde aparece un certo dramatismo e onde aparece todo un mundo aí con esa muller e ese neno aillado que lle dá un dramatismo á fotografía. O espacio, polo tanto, como couto de caza, a obra de Raniero é unha obra, digamos, a maioría das veces heteroxénea, e iso vémolo evidentemente cando percorre o Portos, atopamos sitios que volve a revisitar, elementos que se repiten e elementos moi anecdóticos. Aparece un mundo, digamos, tamén apacible e un mundo no rural idealizado. Fundamentalmente, veredes que son fotos por ese distanciamento que pode existir, digamos, na toma da fotografía que están collidas por detrás. Raniero é unha persoa que non quere molestar, evidentemente, as persoas e as colle por detrás, e unha forma de ter un certo distanciamento e onde aparece esa preocupación formal sempre por a fotografía. É unha preocupación formal propia dos integrantes da agrupación, aínda que Raniero tamén bota man dela para facer as súas fotografías. Presta gran importancia á composición, tanto na forma como no encadre, traballo de laboratorio indispensable. Moitas destas fotos que estades vendo aquí son fotos, digamos, que están recadradas no laboratorio, están preparadas, incluso moitas delas coloca os personaxes ali para darlle forza e para atopar ese equilibrio, digamos, formal que il busca, e esa mesma preocupación formal atopamos nos obxectos, sempre con esa premisa tamén de que os obxectos definen o home, sempre está a través dos obxectos pode haber esa presencia humana, pero vai a tratar os obxectos con ese rigor formal que podía existir en as fotos que podía aparecer algunha persoa. Como digo, son unha forma de facer fotografía propia tamén das agrupacións, de volver aos mesmos sitios, en días diferentes, incluso tratar os mesmos temas en días diferentes, como digo, e incluso buscando as mesmas composicións como aparecen aquí en estas fotos refletidas, pero sempre con esa gran preocupación formal que veredes moitas veces como é o traballo do laboratorio, o traballo de reencadre fundamental para darlle forza e para darlle equilibrio ás fotos. Eu collín aquí 3 exemplos para que vexades que é o que elimina el, pero que isto era propio, digamos, do que podían ser as agrupacións fotográficas. Dentro do mundo das agrupacións fotográficas hai, evidentemente, unha aproximación e un debate o que podía ser a fotografía clásica e a fotografía moderna. É un debate que xurde nas agrupacións aquí de Vigo, propiciado en certa medida por Ricard Terré, que é un fotógrafo catalán moi vinculado ao que pode ser o Grupo Afal en Alicante, e que non lle interesaba en absoluto toda a fotografía que se facía nas agrupacións, pero si fomenta evidentemente ese debate que aparece nos boletíns entre o que pode ser a fotografía clásica representada por un fotógrafo galego, Veiga Roel, e a fotografía contemporánea, moderna, que era a de Ricard Terré, e a que empezaba a ter moitos adeptos, como un deles era Raniero. Vémolo en estas fotos que estades vendo por aquí de diferentes formatos, pois son trozos moi pequenos de negativos que il amplía para
aproximarse ao que podía ser romper con eses encadres clásicos da fotografía das agrupacións e aproximarse ao que podía ser esa fotografía contemporánea. En todas as fotografías de Raniero existe tamén, e das agrupacións fundamentalmente, pero na de Raniero existe unha certa intemporalidade. O tempo era moi importante dentro de fixalo nun tempo determinado, era moi importante para o que pode ser o documentalismo, digamos, crítico, ideologizado, pero nestas fotos o importante é estas fotos parece que teñen unha certa intemporalidade, que se quedan flotando no tempo aí e que podemos estar vendo un tempo, digamos, eterno, indeterminado. De aí que aparezcan, evidentemente, estas fotos que teñan esta aproximación ao que pode ser a fotografía moderna e contemporánea que empezaba a xurdir xa no Grupo AFAL, como decía antes, de Alicante. Unha das características importantes deste traballo de Raniero, e é por eso que nós fixemos esta exposición e a presentamos no Museo de Arte Contemporáneo por esa modernidade, é que hai moi poucos fotógrafos en todo o Estado que tiveran este arquivo, digamos, tan ben conservado. É un traballo de arquivo que empeza, evidentemente, por as tomas fotográficas. Il facía as fotografías e iba sempre con un caderno onde apuntaba efectivamente o sitio onde a facía, a hora, o diafragma, a abertura, a velocidade, como está colocado o sol, e despois no revelado do propio negativo il coloca tamén que clase de revelador fai, que temperatura utiliza o revelador, o fixador, etc., etc. E todo eso está debidamente presentado nas copias por detrás, con unha serie de cuños que tía onde aparece toda esa información. Il realizaba un estudio minucioso dos negativos. Os negativos son todos unos negativos impecables. Está todo moi arquivado. Nesas libretiñas que utilizaba, il coloca o que pode ser a imaxen, unhas letras, e a través deso podemos atopar moi rapidamente o negativo, que il realiza despois unha serie de contactos, unhas copias 9-13, outras copias 13-18 e despois as copias totais. Esta realización, se algúns vichedes a exposición que fixemos aquí no CEGAC, veredes que este traballo de arquivo ten unha modernidade moi impresionante no que aos hórreos se refire, aos cruceiros e a toda a ourivaría. Istes fan, Raniero fai nos anos 50 o mesmo que fan os irmáns Becher en Alemania a través de outros, digamos, contextos de fotografiar pois reservas de agua, etc., etc., edificios, etc., etc. E Raniero o único que fai é o mesmo aquí, en concreto o dos cruceiros, quería facer o que fixera Castelao en cruces de pedra. Percorre todo Galicia, ten unha colección de cruceiros impresionante, unha colección de horros impresionante, unha colección de ourivería, debido a que ele era solleiro e utilizaba para o seu traballo, evidentemente, e que nos presentamos aquí como, digamos, uns políticos enormes para ver a dimensión que podía ter eso. E por último, para rematar, quería falar de un proxecto un tanto, digamos, orixinal, que eu enmarco tamén, evidentemente, dentro do que pode ser o documentalismo social crítico, que é o traballo de Manuel Ferrol da emigración. É un traballo que en un principio en Galiza estaba completamente esquecido. Coñecías unha foto, a que tendes aí, cortada en concreto, suprimindo o cura e suprimindo a muller do lado, que aparece en Galicia emigrante na revista
e que moitísimos incluso confundían, creían que era unha fotografía de José Suárez. Cando nos publicamos en 1986 este traballo de migración de Manuel Ferrol en Vigo, apareceu evidentemente toda esta serie como unha icona, digamos, da fotografía galega da que hoxe todo o mundo evidentemente é coñecedor. Antes enmarcaba o que podía ser o documentalismo e a influencia que pudo ter William Klein en rachar con esa forma de tomar clásica, a toma clásica de fotografía, e William Klein vai adoptar unha atitude a través dos gran angulares, dos enfoques, desenfoques, unha atitude moito máis agresiva que se aproxime ao que pode ser o mundo da fotografía. Ferrol, curiosamente, vai utilizar tamén esta técnica, pero utiliza esta técnica un pouco forzado, posto que veredes son horizontes caídos, fotografías tomadas á altura de nenos, borrosas, luces que entran, parásitas, etc., pero que lle dá unha certa forza e un certo dramatismo que pode ser a imaxe. Pero isto era imposto por a forma de facer o traballo Manuel Ferrol. Estamos aquí nunha misa, e entonces il contaba que non quería molestar, entonces il utiliza unha Rolei, que como sabedes é unha cámara con dos obxectivos, que se pode o visor o ten por enriba, e entonces il a meteu dentro da gabardina e sacaba o obxectivo por a gabardina e evidentemente empeza a fotografiar, pero non tiña capacidade moitísimas veces de enfocar, desenfocar, etc., etc., e polo tanto esas imaxes aparecen tal como son aquí, con esas luces que entran, esas borrosidades, pero que lle dan ese dramatismo a ese momento tan difícil como pode ser a misa antes de poder emigrar como tendes aquí. Bueno, as imaxes emblemáticas, evidentemente, como digo, de Xurxo e o seu fillo, que Manuel Ferrol sempre positivaba e aparece así, suprimindo o cura e a muller. Nós, cando fixemos esta exposición, vivía Manuel Ferrol aínda e falamos con el e decidimos manter todo este formato en 6x6, que era o que daba o formato da Rolei. Pero, curiosamente, decía antes que este é unha reportaxe peculiar, posto que é unha reportaxe que Manuel Ferrol non é unha reportaxe de encargo, que a Comisión Católica Española de Migración, nese afán de regrupamento familiar, lle encarga para o seu álbum e para ir utilizando na prensa tamén, o sea que era son as mesmas fotos exactamente, reencadradas algunhas delas, pero en principio era unha finalidade completamente diferente o que podía ser un traballo documental, dai que eu diga que é un traballo peculiar, pero que evidentemente hoxe se convertiu nunha icona importante para o que pode ser a fotografía a nivel de Galicia. Bueno, isto é máis ou menos, digamos, esa aproximación a 5 proxectos documentais que son importantísimos para Galicia, pero claro está, quedan fora moitísimos outros. Podíase falar de Virxilio Vieites, que é un caso tamén particular, ou de Ramón Camaño, ou todas esas fotografías de estudios, de pequenos estudios de pano de fondo, a utilización dos panos de fondo que pode haber, digamos, nos povos, todo o mundo das agrupacións fotográficas importantes, ademais de Raniero Fernández, evidentemente, como Smide Las Heras, un gran bromoleísta da Coruña, Losada, García Ferrer, Luis Rueda, Luis Zamora, Veiga Roel, etc., etc., as fotos das ceremonias, as bodas,
primeiras comunións, mortos, os fotógrafos das feiras, etcétera, etcétera. Toda a fotografía contemporánea, evidentemente, está aínda por estudiar a nivel documentalista, pero, bueno, cada unha delas necesitaría unha análise específica, pero esta aproximación que eu quixen facer, evidentemente, é unha aproximación, digamos, de 5 proxectos que poden ser 5, digamos, proxectos que nos podemos mirar, digamos, dentro do que pode ser a historia da fotografía a nivel de Estado, a nivel europeo, a nivel mundial, e que poden servir para o que se pode estar facendo hoxe en día aquí a nivel fotográfico en Galicia. Bueno, isto é todo e moitas gracias. Non sei se queredes preguntar algo. Vamos atrasados, pero bueno. Sí, bueno, algunha pregunta? Algunha cuestión? Bueno, hola, Xosé, moitas grazas pola túa participación aquí. Eu tiña unha pregunta, era como está o estado de recuperación das fotografías de José Suárez, onde podemos atopalas? Bueno, de momento, desgraciadamente, podes atopar na miña casa. Bueno, é un problema que está sin resolver. Nós, ca exposición de Raniero, agora, últimamente, pois volvimos a visitar moitísimas familias, Losada, Esmi de las Heras, etcétera, Luis Zamora, todas as exposicións que fixemos nós de Pano de Fondo, o propio de José Suárez, cada un os ten na súa casa e o problema que temos é que non hai, digamos, unha institución, nin a nivel de xunta, nin a nivel de concello, etcétera, que se dedique ou que pretenda crear unha casa, digamos, da fotografía ou algo para poder preservar eso e para que as familias poidan, evidentemente, ceder esos fondos. Eu estou en conversas agora co Concello de Allariz, por exemplo, para facer un museo en Allariz de José Suárez. Pero claro, teño toda a obra de José Suárez na casa, cos negativos e cas consiguientes dificultades que podo ter de almacenamento, porque non hai nin condicións de humidade, de temperatura, etcétera, para poder conservar eso. E, desgraciadamente, como pasou con moitas fotos de Pacheco, en concreto unha serie de autocromos que atopamos, que ao estar arrumbadas nun sitio en Vigo, na Casa das Artes, etcétera, sin ningún tratamento, son fotos que están desaparecendo porque a química sigue actuando. Entonces, bueno, é unha asignatura pendente que temos, que non hai ninguna sensibilidade para crear eso. En Vigo se creara unha casa da fotografía, pero resulta que a Diputación acolleu para facer, digamos, as súas actividades administrativas, non? Entonces quedámonos absolutamente sin nada e as familias están preocupadas, eu tamén, evidentemente, porque eso un día tiña que estar en un sitio como gran patrimonio cultural galego. Hai que decir que Galicia é unha das rexións de España donde a fotografía ten unha presencia máis importante, donde hai unha riqueza fotográfica que non se pode comparar con ninguna outra rexión de España. Entonces, eso hai que darlle alguna solución, pero de momento ainda non atopamos a solución, evidentemente. Vale. Andas ca lei. Sácame isto e... Isto sacámoslo, non?